Capitalismo, ahorro e trabajo duro. Eu quero saber que é o diñeiro. Por que e para que o diñeiro? E, obviamente, se o diñeiro nos fai felices ou non. Ben, o diñeiro é unha institución social, o sea, é un invento humano, pero tan relevante como pode ser, por exemplo, o linguaxe. O diñeiro é unha especie de linguaxe, de forma de comunicación. Como linguaxe, como a propiedade privada, como dereito, como moral. É unha forma de comunicación. Por qué? Porque, por exemplo, permite coordinar ou facer, por exemplo, que o que vos traballedes poda ser vendido a todo o mundo. E ao revés, podedes comprar cousas de todo o mundo. O sea, permite dividir o traballo. Que os meus amigos, os presentadores, por exemplo, cando van tomar unha cervexa, non pagan cun chiste. Bueno, Si no, podíamos pagar si con nos- a caixa de si nos tomate. sí, podía, pero é como, A mí se me convida. como os escalas despois, non? Que si quero mero, dous, si quero tal, é un chiste bo. Non hai forma de dividir o traballo. Non hai forma, por exemplo, de comprar unha pensión ou de vivir sin diñeiro. No sentido de que, sino que tenías que vivir dunha especie de capital acumulado en bens, que vivirías de aforrar trigo ou millo durante 20 anos e vivirías despois dese millo. pois antes iban ao troco e vivían igual. Iban ao troco, pero non tiñan Claro. pensións. Tiñan que traballar hasta moi maiores. Seguían trocando. Si chegaban a eles. Precisamente porque o diñeiro permite dividir o traballo, permite coordinar a produción a nivel mundial. O sea, que teñades bens de toda a terra. Ahora tedes papayas, tedes mangos, todo tipo de frutas de todo o mundo que traballan para vos. E ao revés, vades a calquer sitio do mundo, hai viño do Albariño, hai viño do Ribeiro, hasta hai grelos por todas partes do mundo. E como chega todo eso? Porque a través do diñeiro, a través de miles de escambos e intercambios, vai chegando bens a todo o mundo. Todo o que tedes en riba está feito con todo o traballo do mundo en riba de vos. E iso non se pode conseguir con diñeiro. Ademais, de dividir o traballo, de coordinar, permite acumular. É dicir, vamos a ver, o diñeiro sirve para coordinar factores de producción e sirve para intercambialo, para escambalo. Eu sinto interrumpirse, pero a xente xa se levanta para facer preguntas. Claro, Xa non aquí aguanta a máis. xente, o público é soberano, É o que manda. levantouse esta feligresa tan nova. Cantos anos tes? 24, 24. De onde ves? da Coruña. Da Coruña. E estabas escoitando a Bastos e dixeches, quero dicir... Teño algo que dicir. E sí, os cartos están moi ben, pero o problema é que están mal repartidos. É que o 10% da riqueza do mundo está concentrado en moi poca xente. E pola contra, os máis ricos concentran a maioría da riqueza. Mentres os demais, pois estamos aquí pelexando, non? Sí, pero o problema é si cambiando. Eso, bueno, non é por aquí facerme eruditos, explicou Stuart Mill estas cosas. Ese é o error máis grande da historia da economía, o que estás dicindo ti agora. Pero falabas antes das pensións. E as cousas é que as pensións sostense cos cartos públicos. Entón, ti falas do anarcocapitalismo, que é o que ti sostés, e o anarcocapitalismo vai en contra de todo o público, da regulación que fai o Estado para que nós teñamos servizos públicos como a sanidade, como a educación, como os servizos de asistencia social, e todo eso, se non hai o público, non se sostén. Polo tanto, o anarcosindicalismo vai en contra das vosas pensións, vai en contra de que os nenos vayan ás guarderías. Bastos contesta, ¿no? A ver o que te É da nosa felicidade, polo tanto, non? É da nosa felicidade, así que, por responder un pouco a pregunta, eu son feliz, sí, pero sería moito máis feliz se todo o mundo tivera unha casa, pan, traballo e teito. Miguel Anxo. Miguel Anxo, dalle. E podería seguir, pero entón roubo vos Espera, todo. no, Antes de Escoita. nada, Conteste. porque mencionou aí unha palabra, anarcocapitalismo. No dixo narcosindicalismo o subconsciente. Así, en un lenguaxe que entendamos Cando di nós. anarcosindicalismo, ten razón moi do que di. consciente. Os dereitos que temos os conseguimos polo sindicalismo e polo activismo, non polo capitalismo. O gallafo O era así, capitalismo que o fai é gallafo- roubarnos. Manuel, Contesto. Contesta, y luego Luis. profesor. No, espera, que Yo se cae creo- do outro yo creo lado, que Luis. estamos, A ver, de todas Canut, formas, ¿dónde- también. No, Creo que dejamos. esto estás hablando de un capitalismo mal regulado. El capitalismo, al final, yo creo que es una forma de... Bueno, es que está muy mal vista, pero al final, eso que dices tú, que tendríamos que tener todos y que todo se condense en un 10% de población es porque está mal regulado. Eso no se puede Efectivamente, regular. pero al final el precisamente o sistema- anarcocapitalismo o que apoia é a abolición desa regulación dos estados. E se abolimos as regulacións, sería a selva. Oiga, Entón non habería nin pensións, nin servizos sociais, nin educación. Perdón. É así. Os monos, entre eles, non fan contratos de futuros, por exemplo.
Como? Os monos, entre eles, non fan contratos de futuros, nin invirten en Claro, pero nós hoxe ETFs, temos contratos. nin teñen empresas. A selva, precisamente, é outra cousa. A selva é o Estado, máis ben... Pero un momentiño, Bastos, que é o anarcosindicalismo? Sí, claro, é que eu estaba me preguntando o mismo. Claro, Dicimos, dixo ela, non é anarcocapitalismo, É anarcocapitalismo? anarcosindicalismo. Eu quedome como estaba, igual que esa señora. Que é o anarcocapitalismo? Explicádenos iso. Que alguén nos lo explique, por favor. Basta. O anarcocapitalismo é unha teoría que defende a abolición da regulación nos estados. É dicir, que todo se rixa pola propiedade privada e pola libre iniciativa privada. É dicir, adeus o público. Adeus as pensións, adeus a sanidade pública, adeus as infraestructuras públicas, as carreteiras, as farolas que temos pola rúa. Adeus a todo eso, porque sen regulación non hai Estado, sen Estado non hai todo. E adiós a Venga, guerra. público Responda preparado. Bastos. A ver, Que Bastos, responda contesta. Bastos, sí. Adiós a guerra tamén, porque as guerras quen os fai? Quen fai a guerra? Os Quen cartos, está matando os miles de cartos e o persoas poder. en Irán agora? E tamén é a Coca-Cola? Son os cartos de Son as Occidente. pastas gallo, non, Son os cartos de quién? Occidente. E a quen están ese matando. Estado que ti defendes é ese o que está matando a xente. Bueno, O pero Estado genocida de Vamos a Israel, por entrar, exemplo. A ver, Estamos eu falando fixen de outra cartos e de pregunta e felicidade. ainda non teño a contestación. Os cartos dan a felicidade ou non dan a Os cartos felicidade? non dan a felicidade. Vale, eso é resposta. Porque un ben extracomercio, non se pode comprar nin vender. E entón a xente por que se pelexa polos cartos? Peléasese polas cousas que dan os cartos, e ese é o problema. Quen quere cartos, quere cartos. Non quere as cousas que dan os cartos. Porque a maior parte da xente quere o diñeiro para comprar cousas con el e gastar. Unha persona que quere ter cartos ten que renunciar a gastar en cousas e querer máis o diñeiro que as cousas. É así de simple. Pero vamos a ver, Bastos, entonces estás dicindo que eu estou aquí traballando en outro lado tal e o único que fajo é forrinchar, que non podo Sí. gastar os cartos para vivir a vida. Quen está de acordo con eso? No, claro, Eu es non. que a ver. No, pero Vale entón- máis morrer que descambar. Pero Pero entón, que- a felicidade entón, onde está? En ter máis ou en necesitar menos? Necesitar menos. Vale. Aquí Canto teño- menos? Que? Canto menos? Cada persona ten que sabelo. A ver, isto non é unha cuestión de que hai unha lei de ferro que diga que canto tes que aforrar, canto tes que consumir. Cada persona o digo, pero son as personas que para ter diñeiro ten que gustar o diñeiro. Máis que as cousas. Gustar Eso o de diñeiro? Sí, o diñeiro. Sí, Pero para que queres os diñeiros se Velo non aí, podes velo contra aí. Adorar o dinero, bendito dinero. Ai, Atención, pero sí. vamos a ver. No, que Espera, espera. hai mans levantadas, pero teño unha persoa, Bastos, aquí, teño unha persoa no Ti eres público. de Cristo Podes ganado, poñerte en Cristo pé, por favor? papado. Así como gastas o diñeiro, así como ganas o diñeiro, o queimas. Pero disfruto, Esperemos son feliz. poñer un Nunca poquinho de paz basta Escoitamos. con esta persoa. Contanos, ti ves de Porriño, dixéchesme antes, e es experta en taoísmo. Diríamos, sí. E contanos que é o taoísmo. Pois o taoísmo é unha experiencia que consiste na consciencia de que todos somos un. Entón, aínda que, bueno, o meu compañeiro máis eu, por exemplo, parecemos que estamos separados, realmente, cando morramos, imos a parar baixo terra, e desa terra é onde surde as cousas que comemos, entón, todo é unha cadea. E respecto á felicidade e os cartos, o taoísmo, que aporta? Pois neste caso non vería ningún sentido a ter os cartos ali como unha adoración, que bonitos son, nin para acumulalos, nin para adoralos, nin para nada. A experiencia da vida é algo moito máis trascendental, a felicidade créase desde o interior, obviamente non estamos nada entrenados para iso, entón tendo unhas condicións materiais mellores, iso axuda, pero podería ser perfectamente incluso nunhas condicións materiais deplorables. Entón, iso un pouquiño... No, pero No, contesta, Como ti que puxo- eres experto. O estás de experto, estás contesta. falando ahora con un micrófono, estás falando cunha serie de bens de capital. Os bens de capital como cree que se fixeron? Senón que alguén aforrou ese diñeiro ou investiu en crear bens de capital. Por exemplo, pode aforro un dice que eres dotado, pero supoño que aforrarás millo para semento do ano que ven, non? Unha cousa non exclúe a E non outra. é que é así. Ti estás capitalizando, nos capitalizamos sin diñeiro. Ti vendes o tua Non colleita, exclúe. guardas diñeiro e con ese diñeiro sementas o ano que ven. Se non aforras, como vas facer? Iso está ben para ter unha experiencia física razonable e medianamente saudable. Pero a felicidade non ten nada que ver con iso. iso. Unha cousa. Vosa mentalidade é moito máis capitalista que de moita outra xente. Ainda que te parece que non. Hola, pero... Justifica iso, por favor. Cando eu explico... Non te explico porque o capitalismo basicamente é privarse do consumo. Os primeiros capitalistas, os cuáqueros e outros, eran xente sumamente austera.
sumamente austero. Ti sabes que un cuáquero non pode ter máis que 100 cousas na casa? Que era un cuáquero, o mellor a xente aquí non sabe o que é. É unha denominación religiosa protestante reformada do século. Non poden ter máis de 100 cousas na casa. E cando teñen 101, tiran con outra. Pero ganan, traballan, aforran ese diñeiro o invisten, o reinvisten de forma sistemática e ese é o que produce o capital. Eso é el bastoísmo. No, bastoísmo non. Non é bastoísmo, é así. Iso está ben, pero realmente, por exemplo, no taoísmo non existen regras específicas acerca de cantos bens podes ou non ter. Tes que ter os bens que son necesarios para conseguir certas cousas que te propoñas, pero sempre son inclusivas, como decía a compañeira, non son exclusivas, non é de min para min, senón de min a poder ser para cantos máis. Bastos, é que hoxe viñestes non de colaborador de experto e tes que aguantar tamén aos teus compañeros. Que mira Pablo, Pablo ten os brazos así cruzados. Espera, eu quero aclarar iso. Vai rematar. Moita leña le meto, Orden. Vai rematar a nosa amiga taoísta. É dicir, Profesor, é que fun unha mala alumna, eu fun unha alumna súa en xornalismo. Anda. Salín Xa me sonaba cara. Xa me sonaba cara. Era sonaba caña, Mira. E deixaba que me deran caña ou non? Perdón? Deixaba que me deran caña na clase ou non? Na clase eu non falaba. Eu xa Tiña la asustada, non falabas. O non sei, mira. Aprobaría, supoño. Teño que dicir que era un profesor que, desde logo, incentivou a pensar, incentivou a crear debate e iso agradeceuse. Eu bastos chegados este momento que además este programa versa sobre a felicidade, pero vai xa xunta a túa aluna, dalle un abrazo, isto é felicidade, Carlos, sí ou non? A ver, axudo, forte aplauso para este reencontro no Como Ser Feliz. Encantado de volver a verte, sí, ahora sí, encantado. Qué bonito, qué bonito, qué bonito. Vou ter que ir a buscalo, No. Mira, aproveitando que Bastos está aí, veña, dádelle aí caña. Tiene corazón. Veña. A mí hay una cosa que yo estoy muy de acuerdo con Bastos, que he querido entenderle. Yo creo que al final uno de los problemas del dinero es acumularlo. Ganarlo, todo eso, pero el problema, y por eso al final hablaba antes esta mujer de que está mal repartido, el problema es cuando se quiere acumular y acumular. Porque así tampoco se disfruta el dinero, tampoco te hace feliz. O sea, al final, eso te hace feliz ver un número en una página web donde te dice el dinero que tienes, pero eso no puede dar la felicidad. Es unha ansiedade, non? Non, O tema é de que este... Non estou de acordo. O tema de que este mal repartido é verdade sempre cando ti estes no lado que non ten. No, ese, porque non é non é o lado é máis levadero. Eu creo como antes falaban os mozos da Arousa. Como dixo ela que chamaba o tema da que o narcosubmarino? No, anarcocapitalismo. Vale. Pero bueno, xa sei que face de chistes de palabras con el. Pero contesta. No, estou dicindo que moitas veces a felicidade non está no carto, está no proceso de dar os cartos. Os mozos da Arousa decían moi ben, seguramente pasaban mellor cando estaban competindo que despois que ganaron os cartos. Porque é o proceso, eso que te dá alegría. E isto é o mismo, co diñeiro é o mismo. Velo ali, pero que para ter diñeiro, o sea, diñeiro aforrado, enforricado, Pito, vale máis morrer que descambar. Non gasta un duro. E sabedes que é descambar, non? Coller un billete grande, como decía unha muller da miña parroquia. Cando collía un billete grande, eu cambiaba, compraba algo en billete máis pequeno, e o diñeiro se lle iba. Non vos pasa a vos tamén así? Bastos. Pois decía, vale máis morrer. Peseteiro. Espera, que quero saber unha cosa. Dalle. Onde guardas os cartos? Eu, nunha lata das galletas. O calcetín? No, home, no, que aí se enrujan. Nunha lata das galletas, pero cuidado. Mentres non se nos sostén ou no refaixo, aínda vamos, non polo menos. Aquí están facendo burla. No. Están facendo burla de guardar o diñeiro así. Pero... No, porque eu quero pensar, porque hai quen se nos queda... Espera un segundo, só un segundo. Porque aquí hai dúas cousas que se nos quedan cos cartos. Facenda e os bancos. Que facemos con eles? Facenda eu os quero moito. Eu tamén. Cando están lonxe. Eu os quero moito, mira que tanto os quero que eu melloraría esa jornada laboral, por exemplo, reduciría a jornada e daríalle moitos meses de vacacións. Pero Facenda quítache os cartos, non te permite que aforres. Por eso digo, daríalles moitas vacacións. Claro, para que non aforres. Para que non, eu tanto os quero que si, e jornada laboral dunha hora al día ou al mediodía. Capitana, aquí teño... Mira como non falo mal deles. Perdón, capitán. Vale, a ver, imos a
a poñer un pouco de sentido común. Si non me deixes explicarlle... Deixamos que Bastos conteste, vale? Deixamos que Bastos conteste. E despois lembro que este programa do Como Ser Feliz iba sobre os cartos, vale? Acordámonos cartos, vale? Espera, deixamos contestar a Bastos, por favor. A teoría do valor do traballo, porque eu non sosteño a teoría do valor do traballo. Como? Que eu non sosteño a teoría do valor do traballo. Se non hai teoría do valor do traballo, se o teu salario non depende do valor ou un ben non depende do traballo que leva dentro, non podemos dicir que unha persona está explotada ou non. Por qué? Porque pode dicir que estás explotada. Non leiches moitos convenios, Non leiches moitos convenios. Vamos a ver un momento. Ti te queixabas de que te explotaban, vale? Quen pagaba máis por ti? Con que te fuche a traballar ti? Co que te explotaba menos. A mí me contrataban porque xeneraba unha plusvalía. Se non xenerase unha plusvalía non me contrataban, así que non vayan chorando. Se xenerase unha plusvalía, o empresario non pararía nunca de contratar. Hai moita xente coas mans... Por ali? Pero con todos os meus respetos, está dicindo unha tontería. Vamos a ver. Ai, Dios mío. Unha empresa que me colle, Falo este. que me paga por 8 horas, Sí. e traballo 15, eso non é explotación. O dice usted desde unha silla. El que está de camarero currando 15 horas está explotado. Estamos falando sobre os cartos e a felicidade. Imos a centrarnos un pouco, vale? Porque este é o programa do traballo e non nos deixar para outro día, se vos parece. Algo compatible. Vale, vamos a felicidade e aos cartos, vale? Salario decente e teño opción de ser feliz. Se me explotan é imposible ser feliz. Vale, quedou claro a opinión, pero vamos a centrarnos. Maldita teoría do valor traballo, maldita teoría do valor objetivo, maldita teoría do precio xusto. Porque todo mete esta cousa todas as carrochas na cabeza da xente. Aquí a pregunta... Vamos a ver, cual é o valor do seu traballo? Se o seu traballo vale 1.000, dice, a lei dice 8, vale, pero usted por 8 horas non vale 1.000. Simplemente traballar a 15 que é o que valen 1.000 euros. Pero estamos a falar los consumidores. Cuando usted non me fan caso. Imos ver, pero vamos a ver, desempeñando un traballo. Hai un convenio, llámele como quera, o chego a un acordo con usted. Sí. Eu vou traballar para usted por 1.000 euros 8 horas. Sí. Vale. Sí. E usted le está poñendo o precio a meu traballo. Sí. Si despois, cando eu teño firmado, usted me hace trabajar 17 horas e cobra 1.000, el trato yo non era ese. No, porque o que pasa sempre. A ver, ese convenio... rematamos, ese convenio que di vostede, ben dado legalmente, ben dado por unha señora en Madrid que pon condicións de Madrid e as pon aquí e dice, usted ten que cobrar 1.000 euros, pero non é que valga 1.000 euros, sí que o pon en Madrid. Ai, sí, pero vamos a ver, un por un. Si non me quedo eu como... No, isto hai no que parar, porque levo aquí 5 minutos dicindo este programa de como ser feliz. Pero que conclusión final máis bonita é sen buscala, non un aplauso para Paula, que nos fixo un redondo final. Vamos a ver que digo os colaboradores. Pero por que pensades que o avaro non pode ser feliz? Por que un avaro non pode ser feliz? Porque te están vendo a ti aquí berrando para todo o mundo. Buena pregunta. Por que pensades que non pode ser feliz? É a conclusión final, vale? Por eso che digo. Porque tenga tranquilidade metida nunha caixa de galletas. Claro, sí, ou no San Monllor, que tamén se pode guardar no San Monllor. Os vellos de antes enterraban no esterco. Os cartos para que aí os ladróns non buscaban. Pero quero dicir, que podes vivir ben perfectamente con pouco diñeiro, que estou dicindo, a Barón simplemente guarda o diñeiro, ese é unha fonte, xa é unha satisfacción, porque ese te disciplina, te mete unha vida ordenada, te mete unha vida de non gasto. É raro que un avaro feche unha discoteca e gasto diñeiro ali nunha noite. O sea, que normalmente levar unha vida bastante ordenada, tomar o seu cafeciño, como distí, tomar a súa cousa tranquila, etc. Pero eso te disciplina. E despois a tranquilidade de que tes cualquier cousa que te poda vir en riba, como decía Portavales, cualquier cousa que te veña en riba, pois tes para pagar a multa ou para pagar a cousa. Pero eso é así porque ten que ser necesariamente divertido. Divertirse hasta morir, como o libro de Wim Post. Eu non estou a favor disso. Mestre Forrinchas, sabes que tes que pagar a cena... Sabes que tes que pagar a cena ahora, non? A todo o público. Moitas grazas a Borja Mía, tamén aos chicos da Arousa, moitas grazas por acompañarnos. Espero que non vayan cabreados para casa. Despedimos tamén os colaboradores. Pablo, Lorena, Luis. Moitas grazas, Mestre Forrinchas, moitas grazas. Grazas a todos vostedes. E imos despedir xa o Como Ser Feliz esta noite, onde falamos das cousas dos cartos, máis ricos non nos imos. Seguimos aquí, a próxima semana volvémonos a ver para ser máis felices se cabe. Non perdan o sorriso. Chao.